nosa candidatura non é unha candidatura clásica, somos diferentes. Nós somos unha candidatura internacionalista de todos os povos de España. O centro de interese da nosa candidatura é o anticapitalismo e a resolución da crise nunha liña que nos conduza ao socialismo e á liberación dos povos de todo o mundo. Porque ninguén mellor que o povo é o que pode decidir sobre as cuestións importantes. Porque nos identificamos cunha forma de entender a loita da esquerda real, da esquerda nacionalista. A iniciativa internacionalista é a única que pode acadar os meus dereitos e defender as miñas ideas no Parlamento Europeo. Por tanto, os traballadores votaremos sempre iniciativa internacionalista. Adiante. Bueno, desde logo, as mulleres temos que ter en Europa unha representación digna e un espacio para nós, pero como calquera outro espazo, debemos estar presentes e que se escoite ben a nosa voz, é o que queremos e que ninguén fale por nós. Asistimos na Europa a unha época de recortes de dereitos sociais, de dereitos políticos, dereitos de toda clase, civiles, humanos, e é por eso que dentro dos movimentos sociais da Galiza apoiamos esta iniciativa para poder dar voz aos que non teñemos. Con carácter xeral, a represión focalízase sobre aqueles sectores políticos, sindicais e sociais máis combativos, sobre aquelas persoas, homes e mulleres, que non ceden ante o xugo de España e ao capital. Ola, somos Miguel, Roy e Samuel de Ataquescampe. Estamos aquí para falarvos de que nunha situación difícil como a que vivimos, co circo dos partidos mayoritarios, co circo da Unión Europea, dos grandes medios de comunicación, nós apoiamos unha alternativa contra todo iso, contra os intereses económicos e a favor das clases traballadoras e dos povos oprimidos. E aparte diso, tamén temos que decir que que apoiamos esta candidatura porque vemos unha posibilidade de que diferentes sensibilidades dentro da esquerda anticapitalista se presenten por xunto e haxa máis unidade nese sentido. Ademais, a circunstancia de que se intentase ilegalizar este partido debería facernos reflexionar. Nós pensamos que é unha vergonza que a estas alturas da democracia, precisamente non da democracia, se intente ilegalizar, se intente negar a voz dos povos. Entón, por iso, pedimos o apoio á iniciativa internacionalista para as eleccións europeas. Hai un intento de eliminar a diferenza por parte de un nacionalismo illante, excluinte, como é hoxe en día o nacionalismo español, non? Pois que se teñan máis en conta na Unión Europea, que sea máis unha Europa de nacións que unha Europa de Estados. Ese dereito a autodeterminación figura no consenso internacional e mesmo nos documentos das Nacións Unidas. Sería unha Europa baseada na sociedade e levar a voz do povo ao Parlamento Europeo e non a voz dos capitalistas e das clases dominantes dos Estados máis ricos. Nós somos un pobo con unha cultura, con un idioma, con uns costumes, e que nos saquen do anonimato. Nós non somos España. O objetivo é que Galicia pode decidir as súas cousas, o seu futuro, o seu presente, sen ter que pasar por Madrid ou por outros intereses. Poder falar en igualdade con outros povos, minorizados ou non. Mas, frente a esta Europa do capital e mundo neoliberal, sempre existirá a solidaridade internacionalista entre os povos. Porque o proletariado é un só, se somos galegos, portugueses, cubanos ou chinos. Que nos fagamos visibles, que nos fagamos ouvir e que tomemos por fin responsabilidade e conciencia de que temos que ser nós que nos traballemos. De entender que o noso país será a clase obreira ou non será. Sin unidade. Nós somos a nación galega e nós somos a alternativa anticapitalista e autodeterminista nestas eleccións.
que quero facer un chamamento a todos os homes e mulleres da clase obreira e galega para que o vindeiro día 7 de xuño deades o vosso apoio á iniciativa internacionalista. Sen dúbida, eu creo en esa candidatura porque verdadeiramente aí hai un paso a un socialismo de verdade. Que é unha opción que segue sendo coherente e segue sendo honesta, que non se disfraza do que non é, pois é precisamente a da iniciativa internacionalista. Eu formo parte da Frente Popular Galega e son o número 6 desta candidatura e hai 7 máis compañeiros galegos de FPG que se constituyen en candidatos. Quere dicir que nos apoiamos de todo o corazón e plenamente a candidatura de iniciativa internacionalista Solidaridade dos Homes. Nos pensamos que é o momento de unirse dentro daquela magna tradición que Castelao representaba da idea de Frente Popular, a idea de Dimitrov, frente ao horror, frente ao capitalismo, nas súas formas máis degradadas, neste caso tamén próximas ao fascismo, como nos ensinou Dimitrov a unidade de todas as forzas, de todos os povos e de todas as vontades frente a ese enemigo